gracias a todos e que dende dadas por vir aquí ao Concello do Bolo, que, bueno, nos levamos aquí un mes empezando un stand online aquí no ca corporación do Concello. E, bueno, a nosa idea, xa desde o principio, desde que nos encaminhamos desde que nos presentamos ás eleccións, tanto o partido noso PSOE como Somos o Bolo, pois é incentivar os recursos que temos aquí no Concello. E, bueno, o que vamos empezar este verán é cunha pequena feira para poder promocionar os produtos da zona. A nosa idea é empezar con unha pouca cousa, ver como funciona e, bueno, leválo a continuación con este tema. A nosa idea é, xa que temos os recursos a aproveitar, temos aquí un castelo, temos unha praza, entonces, desde aí, pues, queremos empezar con esta feira. A nosa idea é poñer uns postos de venta de produtos locais na praza, e despois tamén no castelo pues, teremos aberto ao público con unhas excursións durante ese día, que vai ser o 14 de agosto, que este aberta a todos, sobre todo os veciños, e, bueno, a xente que ven ao Concello. E, bueno, a nosa idea sería o 14 de agosto, que empezaría a feira ás 11 da mañá hasta as 9 da noite. Vai haber actividades, queremos, a parte dos stands que vai haber cos produtos, pois vai haber actividades, vamos a ter cantos de taberna para animar a festa, a feira. Despois tamén habrá xogos para rapaces, para nenos, durante a tarde. E tamén vai haber queremos, que estamos ultimando, fazer unha comida no patio de armas do castelo, onde se comerá produtos tamén locais da zona. E, bueno, non sei se o teñen alcalde, se quere... Como dixo Alberto, pois nós temos claro que os nosos produtos, temos un produto moi bo, e o que queremos é pois que todos os que se acheguen o día da feira, que o podan degustar e que vexan a calidade do que temos. Non toda a xente sabe que, por exemplo, aquí temos xamóns, temos chourizos, temos mel, entón é moi importante darlle unha visualización a eses produtos todos, co cal, pois, pensamos que unha feira así medieval e para promocionar ao mesmo tempo estes produtos, que sería un bo comezo para isto que queremos levar adiante, de que os produtos locais se vean a conocer, e que isto tamén intente que máis produtores queiran facer outro tipo de produtos para... Queremos que, ao ver estas iniciativas, que xa hai máis xente que teña ideas de que queira facer uns produtos propios, que sepa que dentro do Concello vai ter o apoio que necesite. Bueno, tamén eliximos esta data, o 14 de agosto, para compaxinar máis actividades, e que as festas patronais do Bolo son o 15 de agosto, pois queremos fazer así, a feira, como vai haber, por exemplo, o día 12 xa vai haber unha comida popular que fai a Comisión de Festas. Queremos, entre o Concello e a Comisión, queremos colaborar nas actividades. O 12 vai haber unha comida, como dixen, popular. O día 13, domingo, vai haber unha actuación do Mago Teto. Despois, o 14, xa a feira, esta primeira feira en Mandiña do Bolo.
despois xa o 15 e o 16 xa son as festas patronais que están as orquestas organizadas pola Comisión de Festas. Despois, no mes de agosto, aparte, vai haber tamén que colabora o Concello, vai haber tamén o 17 de agosto, vai haber unha andaina nocturna, a ruta entre Cerdeiras e Castelos, que vai desde aquí, desde o Bolo, desde o propio pobo do Bolo, hasta outros pobos do Concello, vai recorrer o Aluxán, Vilaseco, Santa Cruz, e volverá, rematará aquí no Bolo. E despois temos, o 19 de agosto, tamén unha actividade xa programada, que xa leva tempo programada, que é unha visita teatralizada que se realizará no Castelo. Bueno, non sei se hai unha pregunta que